A Pobra pecha o programa Feito coas túas mans cuns obradoiros de Nadal. Logo do éxito rexistrado nos anteriores obradoiros, a oferta agora enfocarase á época do Nadal. O programa Feito coas túas mans do Concello da Porra do Caramiñal concluirá con obradoiros enfocados no Nadal, elaboración de adornos, estampaxe, esmaltado en pó sobre metal e confección de bonecas de trapo son os cursos que se impartirán do 28 de novembro ao 12 de decembro. Esta iniciativa nace do éxito de participación dos anteriores obradoiros, onde en poucas horas se ocuparon as prazas ofertadas a cada un. Decirvos que o éxito foi espectacular. Todos os obradoiros enchimos toda a capacidade de 10 alumnos, pois en 2 horas de lanzalo e, polo tanto, como siga habendo demanda, pois nos pareceu unha boa actividade pechar un pouco que ese ano, pechar a actividade feito coas túas mans, con obradoiros xa enfocados o que é na época de Nadal. Entón, a partir do 25 de novembro e ata o 12 de decembro, imos realizar aquí na Casa Mariñeira, pois 4 obradoiros con artesáns. Vamos impartir un obradoiro de adornos do Nadal, de estampase, de esmaltado para xoias e para bisutería e tamén de bonecas de trapo. O programa realízase en colaboración con Artesanía de Galicia, co fin de captar artesáns de toda a comunidade para, segundo día concelleira, non só aprender a facer cousas, senón promover actividades tradicionais e a elaboración de obxectos a man. Porque un dos obxectivos que queremos con este tipo de actividades é non tanto aprendernos a facer cousas, senón dar a coñecer toda a actividade desas persoas que están recuperando ao longo de todo o noso país tanto profesións tradicionais como a elaboración de calquer tipo de cousas que pois se iban perdendo. Como pez en el agua, ensinará sobre a elaboración de adornos de Nadal do 25 ao 28 de novembro. Amoro Teu impartirá estampaxe do 2 ao 3 de decembro. La Tonta e la Rubia dará clase sobre esmaltado en pó sobre metal en cocción a baixa temperatura do 4 ao 5 de decembro e a confección de bonecas de trapo virá da man de Gooding do 9 ao 12 de decembro. Para inscribirse, os interesados poderán facelo a través dun correo electrónico especificando a que obradoiro queren asistir. No caso de anotarse en varios, quedarase en lista de agarda e no caso de haber vacantes, cubriránse en orde de reserva. E haber cada un deles para 10 alumnos, pois que se inscriban. O teñen que facer no correo obradoirosnapobra@gmail.com e animalos a que participen neles. Se van a realizar de luns a xoves en horario de tarde, de 6 a 8. Nun primeiro momento, cada persona é importante que na súa inscripción nos poña en que obradoiro quer participar.